O 1 de febreiro, o novo Auditorio Municipal de Ribeira acollerá un evento de renome, un concerto homenaxe a lendas da música como Queen, Alaska e Rocío Jurado, con máis de 100 artistas no propio escenario. O novo Auditorio Municipal de Ribeira será o escenario dun concerto moi especial o vindeiro 1 de febreiro. A Orquestra Sons, acompañada dun cento de artistas, rendirá tributo a figuras da música internacional como Alaska, Rocío Jurado, Queen, Tino Casal ou Rafaela Carrá. Un evento que promete ser unha festa para os amantes da boa música e que contará tamén coa participación de artistas locais de Ribeira, destacando así o talento da cidade. Un concerto moi especial e moi diferente a todos os que fixemos ata agora. Trátase dun concerto onde vamos a participar máis de 90 músicos, cerca de 100 músicos no escenario, e que temos a colaboración especial de 18 artistas ribeirenses e comarcales. A presentación do acto tivo lugar hoxe no propio municipio, onde a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, xunto coa concellera de Cultura, Ana Barreiro, destacou a relevancia deste concerto, que incluirá no seu programa tamén unha vintena de músicos locais. Así mesmo, tamén puxo en valor o traballo da Orquestra Sons, organizadora do evento. A Orquestra Sons do Mar, de Aguiño, que, bueno, como ben coñecedes, pois é unha das nosos referentes musicais, non só a nivel local, sino creo que podo decir que son a única ou das únicas orquestas de pulso e púa coas que contamos en Galicia, que polo tanto temos pois o privilexio de poder disfrutar, de poder compartir, poder pois poñer en valor para que o seu traballo pois tamén transporte, traspase fronteiras, non? Para que sexa pois como non un traballo que como digo, pois viaxa por todo o panorama nacional. A Orquestra Sons, dirixida por Álex Milet, fará revivir as melodías máis icónicas destes artistas, nun espectáculo que mestura música clásica e popular. Como subliñou Milet, o concerto tamén será un tributo á diversidade, co apoio de colectivos como Coro Cores e o Grupo Alas, e a inclusión de artistas do colectivo LGTB. Pois faremos un pequeno homenaxe á música e aos artistas que ao longo da súa historia marcaron, pois deixaron unha pegada no que é no mundo LGTB, non? Tanto pola súa reivindicación nas súas obras ou simplemente porque as súas cancións se converteron nun himno pois dentro do colectivo, non? Temos, por exemplo, a Alaska, que será unha das artistas que interpretaremos, Rocío Jurado, Queen, ABBA, Mecano e moitos máis artistas que Tino Casal e moitos máis artistas que nos acompañarán pois dunha forma ou de outra esa noite no Auditorio de Ribeira. As entradas para o evento estarán dispoñibles a partir deste venres, 12 de decembro, tanto na web ataquilla.com como de forma presencial na Oficina de Atención Cidadá do Concello, co prezo de 24 € máis gastos de xestión. Un concerto que se presenta como unha gran cita cultural do inverno en Ribeira.